Hoxe xa vedes, o punto de referencia no noso mapa está clarísimo para todos. Pero que ocorre cando un chega a Lugo e pregunta polo lugar de referencia da música tradicional? Pois que probablemente vos mandarán a Cánticas e Flores, pero non a rúa, senón a esta asociación que naceu en 1948. E diso van alá 60 anos, tempo no que percorreron un montón de países, actuaron en case todos os festivais de España e gañaron decenas de premios. Tempo dabondo para converter Cánticas e Flores nun clásico, pero nun clásico renovado. Diso encárgase a directiva, que son estes que vedes, xente nova con ganas e con coñecemento de causa. Saben as necesidades do grupo porque todos están implicados, empezando por Eduardo, o presidente. Un home organizador onde os haxa e ata presidente da comunidade de veciños. El coordinaos a todos, tamén por suposto o tesoureiro, Enrique, o encargado de controlar os cartos que tanto asina multas de tráfico como as actas das reunións. Xuntos forman unha directiva do máis serio, ata que soa a música e arranca a festa. De feito, dixéronnos que sempre hai máis quórum nas foliadas e nas paparotas que nas reunións. Normal. Aquí os mestres transfórmanse. Antón medrón a cuarta escoitando as súas cantareiras. Xavi sacando puntos e picados. E Bruno desfrutou indo os seus gaiteiros, tocando con eles e, por que non, mollando un pouquiño a palleta. Pero mirades se son festeiros os de Cánticas e Flores que ata teñen un asesor ramista. Ese é Xavier. A súa misión consiste en organizar as festas do grupo. En ese asunto sí que non hai piques. Pandereteiras, gaiteiros e bailaríns son todos un. A min dixeronme que había piques entre as pandereteiras, o grupo de gaitas, que si o de baile. Mira que cara pon, Bruno. Sí, polo protagonismo. Ves como si, Bruno? A ver, contame aí, Antón. Si, lá sempre digas pandereteiras que son as prexudicadas de todo este asunto, non? Non me digas, que lle fan? Que non as deixan lucirse como é debido a las solas ali no escenario. Non me digas. Claro, ten máis protagonismo sempre a gaita que as pandereteiras. Eso é mentira. Como que mentira? É mentira que houve algún que o recoñeceu abertamente, que as cantareiras estaban discriminadas. Iso é a vidilla que dinamiza os grupos, o sea, sempre houve pique entre os bailaríns, os gaiteiros. Os gaiteiros temos que reconocer que somos os os gaiteiros é un oficio, os bailaríns ao fin e ao cabo é unha diversión. Teñense que arrimar a nós para poder bailar, non? Dixeron os gaiteiros que deles era unha profesión, que vos ibades ali a divertirvos. Vame. Bueno, vamos a ver, o que está claro é que sin música non hai baile. Digamos que nós temos envidia de como tocan, eles moito teñen envidia de como nos bailamos.